Sanxenxo endurece o control contra quen ouriña na vía pública. Só no mes de xullo a Policía Local tramitou preto de 400 denuncias por este comportamento, sancionado con ata 400 euros, unha medida que na rúa ven altamente favorable. O ouriñar na rúa está considerado unha infracción grave en Sanxenxo, pero tamén en moitos lugares de España. Durante o verán, coa chegada de milleiros de visitantes, a Policía Local reforza a vixilancia para evitar unha práctica que afecta á limpeza e á imaxe do municipio. Pero a cuestión principal está clara: que opinan os veciños de que se multe por ouriñar na vía pública? Hombre, me parece perfecto porque es que eso es incívico, no se puede hacer, vamos, me parece a mí, el olor, es que eso no está bien, claro. Creo que hai espacios para facer eso e, bueno, non está moi bo visto que se faga esas cousas. Hai que tratar de encontrar un baño o máis cercano posible e non facelo na rúa. A palabra só di, a festa xa requiere un comportamento un pouco diferente, a xente está un pouquiño ás veces pasada, e, bueno, parece que se permite máis todo e, bueno, as normas teñen que ser igual sempre. As multas poden chegar aos 400 euros e, segundo a sociedade, tocar o peto pode ser unha medida efectiva para frear este tipo de condutas. Sí, yo creo que es una herramienta porque si no, ¿cómo lo vas a hacer? Tenemos que es encontrar a una persona que esté orinando y ponerle la multa. Ahora no sé si la van a pagar, no lo sé, eso no lo sé, pero hay que poner medidas. As multas creo que ao final fan efectivo en moitos casos, porque a hora de pagar a xente reacciona, se non paga volve a facelo seguramente. Depende de cada cual. El bolsillo es el que más Al que duele. le sobra el dinero no le importa nada y al que le falta pues a lo mejor duda de hacerlo. Pero malia as sancións, ouriñar na rúa segue sendo habitual, especialmente durante as festas e no verán. O consumo de alcohol, a falta de aseos e unha maior permisividade durante as celebracións aparecen como algunhas das explicacións. Porque en fiesta se bebe más, no encuentran sitios para hacerlo y entonces es normal, yo creo que tiene lógica, ¿sabes? A palabra só di, a festa xa requiere un comportamento un pouco diferente, a xente está un pouquiño ás veces pasada, e, bueno, parece que se permite máis todo e, bueno, as normas teñen que ser igual sempre. Depende de cada cual. El bolsillo es el que Al más que le duele. sobra el dinero no le importa nada y al que le falta pues a lo mejor duda de hacerlo. Multas para quen ouriñe na rúa, pero tamén unha petición: máis alternativas para evitar estas situacións. Especialmente nas noites de festas e nos meses de verán, cando se multiplica a poboación e os problemas de convivencia.